Fai uns días, o diario Marca publicaba unha información na que aseguraba que un dos soños que tiña a directiva do Celta era de recuperar a Nolito de cara á vindeira tempada. Mais que un artículo de información, era un artigo de opinión, en realidade. Prácticamente falaba de o suposto caso de que, bueno, pois o xogador, tendo en conta que non está contando cos minutos que esperaba cando fichou polo Manchester City, pois valore a posibilidade de regresar ou de sair dese equipo en busca de minutos a outro clube, que mellor neste caso que o Celta, donde realmente deu o salto estrellato, pasou de ser un xogador que non era máis que un potencial bon futbolista a convertirse nunha realidade internacional absoluto coa selección española e, bueno, pois agora mesmo na Premier, despois de ser fichado polo Manchester, que pagou 18 millóns de euros pola súa contratación. Como decimos, era máis un artigo de opinión ou, bueno, pois algo, pois que levaría a esperanza, non, digamos, aos directivos celestes de facerse con el. O mellor dito, que se podería valorar a súa incorporación no caso de que el, pois, se mostrase predisposto. É evidente que é unha noticia que enche de ilusión o celtismo. Eu creo que todos, pese a que, bueno, pois pouco a pouco fomos superando o síndrome post-Nolito, que afectou bastante a principios de tempada. Recordemos que aquela xeira das tres primeiras derrotas na Liga, máis o empate contra o Osasuna, pois moitos se acordaban de Nolito en aquel momento. Se decía, bueno, pois que os Celta seguía tendo Nolito dependencia, aínda cando el xa non estaba. Pero, bueno, a verdade é que o tempo pois foi demostrando que o Celta pode sobrevivir sin Nolito, a pesar de que viviría moito mellor, evidentemente, tendo o andaluz nas súas filas. Que vai suceder no futuro? Bueno, é unha auténtica incógnita, non? Nolito ten un contrato de 3 anos, remata, por tanto, xuño de 2019. A idea de Nolito, según nos contan, pois sería de estar en Manchester durante esos 3 anos, despois, unha vez finalizado o contrato, tal vez valorar a posibilidade de regresar a Vigo, en ese caso, a coste cero, para firmar, digamos, o seu último contrato e xogar aquí os últimos anos da súa carreira en Vigo. Bueno, el aquí foi feliz, el sempre valorou, sempre o dixo nas entrevistas, non, que el valoraba sobre todo ser feliz, estar en un sitio no que era feliz, en un sitio no que se sentise importante. Por eso, a pesar de que tuvo ofertas do Barcelona, tuvas, bueno, pois foron máis ou menos importantes, incluso no económico mellor superiores ao do Manchester, non sei, pero andaría seguramente unha cifra similar. Ao final decidiu ir a Manchester porque en Barcelona non se garantía que fora a xogar. De feito, o máis probable que non xogase, porque a súa posición, digamos, ocupa a Neymar, e tampouco vexo que teña sitio como para quitar a Messi ou a Luis Suárez. Entonces, realmente, para ser suplente, para estar no banquillo, pois el prefería quedarse aquí ou ir a outro equipo que lle garantizase eso. A aparición de Pep Guardiola no Manchester City pois foi unha oportunidade fantástica, porque íase a un club onde había un adestrador que coñecía, con un estilo de xogo que el tamén coñecía. É dicir, el, pois desde que chegou a Barcelona, pois mamou ese 4-3-3. El, pois esa posición de extremo pola esquerda en unha dianteira de 3, pois valle como anelo dedo. De feito, no Celta xogou así e foille moi ben, e por tanto era unha moi boa oportunidade. Además, ibas a un equipo pois que pelexa por títulos importantes en Inglaterra, que participa con asiduidade na Champions, e que, por tanto, pois lle ofrecía a nivel deportivo pois algo similar ao que lle ofrecía Barcelona, pero tiña minutos. A principio de temporada foi así, empezou sendo titular, incluso marcando goles. Recordamos eliminatorias incluso contra de Champions, partidos de Champions contra o Steaua de Bucarest, por exemplo, nas que tuvo a súa importancia. En a Liga, pois tamén era titular. Tuvo unha expulsión por un cabezazo en xogadores, o mantuvo fora do terreo de xogo, tuvo unha sanción de 2 partidos, e a partir de aí todo foi a menos, non? Empezou a xogar menos, a entrar menos nos planes de Guardiola. Xogadores como De Bruyne, ao principio, e agora Sané, que é o que está sendo titular por esa banda, pois foronlle quitando protagonismo ata o punto de que nos últimos encontros pois alterna banquillo con grada, xoga algúns minutos, en competicións como FA Cup pois vai entrando, pero realmente na Liga ou na Champions pois non ten ou perdeu moita desa importancia.
De aí, esa noticia de Marca pues baseábase precisamente en eso, ¿no? Na sensación que ten el de que está perdendo o sitio no Manchester e que quizás unha boa opción sería regresar a Vigo, e tamén para o Celta unha boa opción sería facerse con el. Agora ben, despois desto que é todo moi fermoso, gustaríame baixar a terra e ver as posibilidades reais que hai de que Nolito regrese a Vigo. Vamos a ver. Nolito foi traspasado o verán pasado o Manchester City, pagou a súa cláusula de rescisión, pero realmente foi un traspaso que se pagará en 2 anos. É dicir, o Manchester pagou 9 millóns de euros o verán pasado e ten pendentes outros 9 millóns de euros para esta temporada. Unha renuncia que podría facer o Celta para que Nolito volvese aquí sería pois a de que esos 9 millóns de euros que quedan pendentes de pago pois non se fagan efectivos e Nolito regrese a Vigo. Bueno, primeiro teríamos que ver se o Manchester City pues estaría disposto a perder 9 millóns de euros. O Celta, a operación non sería mala, sería casi como unha cesión do xogador durante un ano, previo pago de 9 millóns de euros. Non sería mala opción. En todo caso, teria que renunciar a esos 9 millóns de euros cos que imagino que contarán para facer outro tipo de inversións. A que teria que renunciar Nolito? Bueno, pues teria que renunciar a un salario que multiplica por 3 o que cobraba en Vigo, e que evidentemente o Celta non vai poder chegar. Xa non só que non vai a poder chegar a ese traspaso, a ese soldo, perdón, senón que seguramente non poida nin tan siquiera chegar ao doble do que cobraba antes no Celta, e posiblemente pues, se teña que arrimar moito a cifra o que cobraba antes de irse, que estaría en torno a 1,2 millóns de euros o ano aproximadamente. É dicir, a diferencia económica sería notable para Nolito. Evidentemente gañaría importancia, gañaría peso un equipo que tamén é importante, como estamos vendo agora, pero a renuncia económica sería moi importante. Entón, tenían que darse renuncias importantes por parte de 3 actores. Neste caso, o Celta, por suposto, o Manchester City e tamén Nolito. Non parece doado que se vayan a producir as 3 circunstancias. Se se producen, pues podríamos estar falando de que no mes de xullo igual estamos presentando a Nolito en Balaídos. Eso sería maravilloso. Nolito, bueno, tampouco vamos a descubrir ahora mismo o que fixo Nolito en 3 anos aquí en Vigo, ¿no? Nolito chegou como un xogador que viña do Benfica, donde tuvo un bon ano, pero despois non acababa de convencer o adestrador que tiña. Estuvo cedido no Granada, donde destacou na parte final desa temporada 2012-2013. Pero, bueno, era unha incógnita. Incluso, en moitos casos, foi criticada a súa fichaxe en un sector da afición. E, bueno, non se acababa de ver moito a chegada de Nolito, por algún sector. Sin embargo, bueno, non arrancou moi forte, pero, bueno, en canto que colleu o ritmo, pois demostrou que o acerto do seu fichaxe, non? O Celta pagou 2,5 millóns polo 70% da súa fichaxe, despois fíxose co 100% cando vendeu a Santimina e vendeu por 18 millóns. A operación foi redonda e ademais o resultado deportivo que deu Nolito durante estes 3 anos, pois eu creo que non é necesario nin lembralo, non? Nolito era un xogador que transformaba o equipo cando estaba ben. Incluso o Celta gañou moitos partidos con unha simple aparición de Nolito, ou que unha simple aparición de Nolito facía conectar o equipo co partido e iso facía gañar. É dicir, a influencia de Nolito sobre o Celta foi tremenda. De feito, durante a súa ausencia a temporada pasada, as cifras que tiña o Celta, cifras que tuvo o Celta durante a ausencia de Nolito, pues foron números de descenso. É dicir, durante a súa ausencia, números absolutamente de descenso. E, bueno, eso fala ou deixa as claras cal era a importancia que tiña Nolito en aquel equipo. Que regrese Nolito? Ahora mismo a Nolito todavía lle quedan 2-3 anos máis a un alto nivel e sería unha noticia fantástica. A mí particularmente ilusionaríame, creo que como a gran maioría dos celtistas, pero tamén hai que ser conscientes de que teñen que darse renuncias moi importantes por parte de moita xente para que eso sexa así, non? Iago Aspas no seu momento renunciou, evidentemente renunciou a unha gran parte do seu salario, pero era unha circunstancia moi diferente. Iago Aspas era un xogador de aquí, era un xogador celtista de corazón, e, bueno, pues digamos que nesa renuncia pois iba un poquinho tamén a súa felicidade. Por tanto, bueno, digamos que a renuncia era indudable, é indudable de feito o que fixo Iago Aspas, e temos que telo moi en conta,
pero, bueno, el tamén se beneficiaba neste sentido de volver á súa casa, de volver á súa casa física e á súa casa o que é o Celta. E no caso de Nolito non é así. Nolito ten, é dicir, o Celta non é a súa casa, ainda que el sempre fala do Celta con moito cariño e sempre di que bota de menos Vigo, e é certo ademais que é así. Bueno, vamos a ver o que sucede. Veremos como lle vai de aquí a final de temporada, que rol xoga no equipo de Guardiola. Veremos se é capaz de revertir esa situación, porque sería bo a Nolito non matalo aínda no Manchester. El nos meses de inverno, sabedes que a veces pues, ten unha especie de hibernación, pero despois cando volve o sol, pois volve un Nolito, volve a florecer, digamos, ben coa primavera. É un Nolito pues, moito máis completo, así como igual nos sorprende na última parte, digamos, da tempada, con grandes actuacións que o devolvan a titularidade, darlle importancia, en ese sentido pues, xa non sinta esa tristeza que ten agora por non ser titular. En todo caso, o tempo o dirá, o que pase con el. Aquí estaremos para contárvolo como sempre, como todos estos anos, e eu particularmente pues, encantaríame contar o regreso de Nolito. Nada máis por hoxe, un abrazo a todos. Como sempre, pedirvos que vos suscribades se sois tan amables, a nos faríadenos un gran favor. Xa digo que seguimos aí barruntando o que facer unha vez que cheguemos a un número determinado de suscriptores. O meu reto son 5.000 suscriptores. O meu reto é chegar a 5.000 suscriptores antes de que remate este 2017, e se é así, se o conseguimos, posiblemente pues, sortemos unha camiseta do Celta. Xa vos iremos dicindo que podemos facer, pero ese sería o meu reto, 5.000 suscriptores antes de final de ano. A ver se o conseguimos entre todos. Un saudiño e sede moi felices.